Ben, boas tardes a todos, gracias por estardes aquí en presenza, tamén os que nos seguen a través de internet. Vou ser moi breve, le damos un pequeniño atraso, pero eu non vou consumir prácticamente tempo, vou dar xa inmediatamente a palabra a Carme Adán, que coordina neste momento o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, que é responsable desta xornada, ainda que se empezou a cociñar xa hai algún tempo, e a Ima López Silva, que é realmente a coordinadora de Literarias Todas. Temos xa unha primeira ocasión de vernos na primavera, volvemos a ver agora cando para moito xa comezou o outono, non? Sempre depende, non? Pero vamos, cando menos as portas do outono, non? Xa digo, non consumo máis, grazas pola vosa participación, esperamos que a xornada sexa útil non solamente para os que estades asistindo en directo presencialmente, senón tamén para poñer sobre a mesa o tema que nos convoca e que sexa, bueno, non será o inicio, porque xa algunhas outras veces temos falado sobre isto e outras persoas tamén o teñen feito, pero sí que sexa un punto de inflexión para seguirmos debatendo sobre esta visibilidade e invisibilidade, sobre o papel que a muller ocupa non solamente dentro do canon, senón tamén dentro de todo o sistema, vamos, o canon literario, senón tamén dentro de todo o sistema cultural, non? Como digo, ten a palabra Carme Adán, logo ten a palabra Ima e inmediatamente despois comezaremos xa coa sesión de hoxe. Moitas gracias. Boa tarde, eu simplemente quero presentarme e agradecer a responsabilidade de asumir esta coordinación do Centro de Documentación, Igualdade e Feminismo. A verdade é que é un placer recoller o testigo, recoller o bo facer durante tantos anos de moitas compañeiras e é un reto como non. E, bueno, este era algo que saben moi rodado, que temos falado en moitas ocasións, moitas das que estamos aquí nos coñecemos e temos falado das mulleres na literatura, do paso destas décadas, da perspectiva que se leva da donela, de se hai unha ruptura do canon, como decía a presidenta, unha transformación, se non existe. Para min, bueno, pues simplemente quería presentarme, saudaros e agradecer esta responsabilidade e vir aquí pues, a aprender e a escoitar e acompañaros, digamos, acompañar un pouco en este camiñar conxunto da cultura galega dende o feminismo. E xa non quero roubar máis tempo porque sí que vamos con un pouquiño de retraso e Inma, que é a coordinadora destas jornadas, e realmente pues, escoitar as protagonistas. Ben, pois boa tarde a todas. Eu tamén quero ser moi breve porque o importante é que debatan as persoas convidadas para hoxe. Simplemente vos quero lembrar que esta actividade está integrada nun ciclo que chamamos Literarias Todas, porque con ela queremos abordar diferentes aspectos do que significa ser muller e dedicarse á escritura desde diversos puntos de vista, non? Imos tratar durante todas as actividades deste ciclo, imos tentar achegarnos aos distintos problemas, a como o patriarcado se debruza e o machismo moitas veces como se debruza sobre a nosa actividade como escritoras. Decidimos empezar polo canon en sentido estricto a través das mulleres que foron premiadas con premios chamados Premios Nacionais do Ministerio de Cultura, porque consideramos que ese é un dos aspectos que determinan a canonicidade na literatura galega. É un aspecto que en sí mesmo é controvertido, non? Porque estamos aceptando, non, como elemento de canonicidade precisamente un premio que ven xustamente da cultura ou da lingua, non? Que colonizou de algún xeito a Galicia e que de alguna maneira vai entendendo, non, a necesidade de integrar nas súas propias institucións as mal chamadas literaturas periféricas. Tivemos unha primeira, como decía a presidenta, tivemos unha primeira entrega do ciclo na primavera.
na que interviron pois, outras gañadoras de premios nacionais tamén moderadas ou máis ben animadas ou azuzadas por Dolores Vilavedra, e deixamos para esta segunda entrega as dúas mulleres que foron galardoadas co Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, Fina Casal de Rei e Ledicia Costas, e decidimos xuntalas con María Alonso Seisdedos, porque a Premio Nacional de Traducción, sei que compartido, pero é a muller nese equipo gañador do premio, porque nos parecía interesante, como punto de partida, vencellar a literatura infantil e juvenil galega pois, coas súas posibilidades de exportación, quizáis é o aspecto, o xénero que máis proxección exterior ten da literatura galega, e iso, na nosa opinión, cando pensamos nesta xornada, pois podía vincularse coa experiencia na traducción, e por iso esta mesa aparentemente heteroxénea. Non vou decir máis, simplemente grazas ao Consello por acoller sempre con agarimo este tipo de iniciativas que seguiremos imaginando, e sin máis que comecen xa. Tedes o vosso lugar. Chamamos para este lugar a apoderadora da mesa, Dolores Vilavedra, a Fina Ledicia e a Ben, pois empezamos xa e aforro unha serie de cuestións previas que as que me precederon no uso da palabra xa clarificaron. Simplemente lembrar que nesa sesión de maio, do 24 de maio, pasarmos exactos que podedes recuperar dende o repositorio digital do Consello da Cultura Galega. Aquel día escoitamos as voces de Olga Novo, Chus Lama e Albacid, e que hoxe temos a Fina Casal de Rei por gañadora no ano 96 do Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil por O Misterio dos Fillos de Lúa, unha das obras que eu máis lin na miña vida, teño que dicilo, porque era unha das favoritas das miñas fillas, e lina, casi hai partes que sabía de memoria. Temos, cituas pola orden que recibiron o premio a María Alonso no 2014 por esa magna tarefa que foi, supoño, traducir o Ulises, Canda Eva Almazán, Xavier Queipo e Antón Valle, e a Ledicia Costas, se non me equivoco, do 2015, sí, por Escarlatina, a nosa cociñeira defunta. E citeinas nesta orde porque me parece interesante tamén, quizáis hoxe conseguiremos algo que mellor non puidemos conseguir outro día, que foi unha certa perspectiva temporal, non? Porque as premiadas outro día estaban máis concentradas no tempo. Fina neste sentido foi pioneira. Temos hoxe aquí de fondo de pantalla unha foto que non sabíamos moi ben como adxetivar, se nos ocorren moitos adxetivos, todos moi acaídos, que é a foto, creemos, non sei se a estades vendo as persoas que nos seguides dentro do web, pero se non a podedes buscar. Primeiros Premios Nacionais de Cultura de Galicia. E só unha muller que é Fina, que ano era isto, Fina, recorda? No 2013. 2013, rodeada ademais de moitos señores, que ademais son moi señores, non? E é unha foto bastante impactante. Isto era aínda no 2013, non? O sea que avanzamos, pero avanzamos moi a modo e ademais como a historia recente está a demostrar en calquera momento os dereitos e os espazos conquistados pódense perder ou pódense pechar, non? E, polo tanto, pois eu estou moi agradecida ás convidadas. Dá a impresión que fixemos un reparto entre xéneros maiores e xéneros menores, podería pensarse, tampouco exactamente así, porque ao final traballamos un pouco coa disponibilidade das persoas e demais. Vou empezar con unha pregunta que eu quero facer así un pouco de maneira moi voluntarista, que xa fixen as compañeiras en maio,
que pode parecer si cadra un pouco fora de lugar, pero que a mí me parece que nestas cousas da imaxe pública, do glamour, dos premios e tal, creo que é importante que detrás hai persoas, e no noso caso que detrás hai mulleres, con vidas, con compromisos, con tarefas, con responsabilidades. Entón, a primeira pregunta que nos vale para aterrar un pouco e para ancorarnos na cotidianeidade é se lembrades que estabades a facer, onde estabades, cando vos chamaron para darvos a noticia de que vos caera o Premio Nacional. Dito isto, tamén vou pedir unha certa brevidade nas respostas, parece que aquí bota o rollo son eu, para que teñamos tempo para abordar máis temas e, bueno, temos unha hora longa por diante. Se vos parece, empezamos por Fina, por aquilo da veteranía. Hola, boa tarde, moitas grazas por convidarme. Como pides brevidade, pois entro xa de cheo porque me acordo perfectamente. Recordo por aquilo de recordar, verdade, pasar polo corazón outra vez. Acórdome perfectísimamente daquel día. Era un 6 de novembro de 1996. Estábamos no recreo. Eu traballaba de mestra en Moraña, estiven ali uns pouquiños anos, 25, no ensino 40, outros pouquiños. Entón, eu como non tiña garda, estaba na sala de profesores, antes dicíamos así, porque tamén todo iso foi cambiando, de feito ali poñía a sala de profesores. Bueno, estábamos na sala dos mestres e mestras, chaman por teléfono, que estaban en fronte daquela, non había móviles, mira como avanzou todo de rápido, entón dinme, Fina ao teléfono, chamante por teléfono, e dinme, como me convén, acórdome ao pé da letra, dinme, soy Fernando Rodríguez Lafuente, su director general del libro, y le llamo para comunicarle que su maravilloso Misterio dos Fillos de Lúa, estaba só en galego, ha sido galardonado con el Premio Nacional de Literatura. A partir dese momento quedei xorda. Pedinlle disculpas que non sabía o que me estaba dicindo, se podía chamarme noutro momento, colgueille. E funme onde estaban os compañeiros e as compañeiras na sala e díxenlles nin linguaxe inclusiva nin narices aínda. Díxenlles compañeiros, acabanme de conceder o Premio Nacional de Literatura, como se un ao que non te presentas, pois non contaba con iso para nada. Xa sabía que existía e que tiña moita importancia, non como Paco Martín, que o pobre, cando lle deron, non sabía nin que existía 10 anos antes, iso contou el sempre. Entón, senteime pálida, enferma, cun ataque de satisfacción persoal, asustada, e toco o timbre para entrar na aula, e unha compañeira, Ángela, por casualidade, a profe de religión, pois Ángela dime, cando toco o timbre, dime, tranquila, Fina, que chegou para a clase, como se me morrerase alguén. Os demais tamén caladiños, e así serios, logo souben que se aledaran moito porque me fixeron unha festa ben bonita que non esquezo, pero a reacción naquel momento foi así. E botei moito de menos a aquel señor que teño ali en fronte, porque estivo conmigo en Moraña bastantes anos, pero naquel momento non estaba, eu necesitaba alguén especial para darlle unha aperta, e chorar, era o que me apetecía, e botei non falta, non daba chegado á casa para poder darlle esa aperta. E iso, así en principio, porque podía seguir hasta mañá como cambiaron as cousas, foi o que me pasou a min. Despois volvín para a clase, chamaron por teléfono seguido, e os nenos pensaban que era un premio que ti te presentas e dicían, profe, se souberas que chian facer así presentábaste, porque me vían moi agobiada. E iso é todo. De todas formas non o devolvín. Abriume moitas portas. Moi ben, pois desas portas falaremos despois. Mario, eu estaba traballando. Sí, perdón. Estaba traballando tamén, estaba na casa, o teléfono, a mí non me chamou ninguén do Ministerio, chamoume unha amiga que é xornalista, moi amiga, e foi ela que mo dixo. Súbeno bastante, oficialmente, media hora despois. O sea que houve unha filtración.
Non houve filtración ninguna. Pode ser que chamasen a Eva Almazán, que era a primeira, a verdad que nunca o falei con ela e non se me ocorreu preguntarlle agora para isto. Pero supoño que chamarían a Eva, chamarían a editorial e a editorial mandou unha prensa e despois chegoume a mí. Traductora. Non son escritora. Claro. Pois eu recordo que estaba enferma, tiña unha... Tiña unha bronquite, e tiña, como sempre, tiña bronquite, e tiña unha cita médica ás 2 da tarde. E xusto antes tiña que entregar unha demanda no xulgado. Ia co tempo xustísimo, ia fatal. E lembro que ia conducindo pola avenida de Castelao en Vigo, e de súpeto chámame un número deses que son longuísimos, que empezan por 6 e son infinitos. E dixen eu, bueno, xa son están aquí os de Movistar que me queren vender un teléfono móvil, porque naquela época non paraban de chamar con bastante insistencia. E chama, e contesto, e dime unha voz masculina, así, moi profunda. Ledicia Costas? E eu, sí. Soy el secretario del secretario de Estado. E dixen eu, pero pensei, que fixen eu para que me estea chamando este señor? E díxome, espere que le paso. Segunda voz, masculina e profunda. Ledicia Costas, e eu, sí, soy el secretario de Estado. E dixen, bueno, esto es un bucle infinito, espero que salir pronto de aquí. Le llamo para comunicarle que le acaba de ser concedido el Premio Nacional por su obra Escarlinata. A cociñeira, non sei moi ben que dixo, porque claro, o título estaba en galego, a obra, igual que a de Fina, estaba en galego, e eu dixenlle, pero mire, isto en serio? E contéstame el, a usted le parece que yo estoy de broma? No, disculpe. Logo foi encantador, todo moi ben, pero foi un día de moitísima voráxine, porque eu iba, iso, co tempo xusto, ese día remataba o prazo para entregar aquela demanda que era xa dos ultimísimos traballos que eu tiven, como nesa vida anterior, que era a vida de abogada, que parece que non é nesta vida, que foi noutra distinta, logo citas médica, e, bueno, aí co subidón de adrenalina xa me pasou a bronquite, xa me pasou absolutamente todo. Bueno, ahora, escoito vos, lembro aquela frase de que a inspiración te pille traballando, pois a vos que o premio te pille traballando, non? Porque a cada un ano seu, de mestra, de abogado, de traductora, collevos traballando. Ben, temos como unha especie de guión de temas que queríamos abordar, pero Fina puxo así, como que non queda cousa en riba da mesa, unha cuestión que tamén me interesa e que nos pode levar a outros dos temas que estaban xa un pouco programados. Fina, dixeches, non contaba con iso, Paco Martín nin sabía que existía tal premio, estaba de alguna maneira no vos horizonte, que legitimamente, é dicir, a mí me parece que isto forma parte, digamos, do horizonte profesional de calquera escritor, escritora ou persoa que se dedique ás letras, sexa traductora, sexa editora, que hai uns premios que poden ter un impacto na túa obra, logo analizaremos o impacto. A diferenza de Fina, vos tiñades xa, digamos, no radar, por decirlo de alguma maneira, que aí hai uns premios e que en algún momento che pode caer? Nos, Por favor. si, nos os 4 tiñamos iso en mente. Sabíamos que podía caer e que tiñamos papeletas. Claro, un extraño. Polo Ulises, por ser Ulises. Polo Ulises, sí. Bueno, a mí é que eso me parece que di moito da profesionalización do oficio de escribir, con todo o que rode, non? En Galicia, quer dizer, me parece que, porque logo ademais vemos, por exemplo, o de María Alonso e Ulises foi no 14 e no 15 caeu a Ledicia, co cal tamén isto di moito en beneficio dos xurados, por decirlo de alguna maneira, non? Esta idea de que non toca, ou este ano lle toca ao galego ou tal, bueno, os feitos demostran que non é exactamente así, non? É dicir, que houve anos nos que efectivamente repetiu un idioma, bueno, porque había obras moi potentes. Non sei se le dice a ti, tiñas isto no radar? A min sucedeume que o ano anterior, que gañara por a mesma obra o Premio Merlín, un veciño díxome, parabéns polo Premio Nacional, no 2014. E digo eu, como? Digo eu, mira, estás equivocado, ese premio
nin o gañei, gañei outro, de que estou moi contenta, ámbito galego, pero non. E eu pensei, menudo disparate. E cando chegou o Nacional, era a miña primeira obra infantil. E eu non valoraba esa posibilidade por moitas razóns. Unha, porque a obra estaba escrita originalmente en galego e hai que ser realistas, sempre hai dificultades maiores, aínda que tamén é certo que temos aquí unha nómina de premios nacionais en Galicia bastante importante e para estarmos contentas, non? E outra cousa pola idade, porque eu tiña como a sensación de que era unha cousa que se chegaba era como había que pensar con 30 anos así de marxe. Entón, nese sentido, foi unha sorpresa que eu non barallaba para nada. Vou poñer unha cuestión enriba da mesa que cada quen efectivamente ten que abordar desde a súa posición profesional, non? Porque entendo que mellor a traducción non é exactamente o mesmo que a literatura infantil e xuvenil. A pregunta sería si credes que o premio mudou nalgo a recepción da vosa obra. Recepción no sentido máis amplo, logo podemos debullar aspectos concretos, e tamén ao mesmo tempo a vosa posición no campo cultural galego. E ensarillada con isto estaría a cuestión e ese efecto que produciu na vosa, digamos, disciplina ou na vosa área de creación. Refírome á traducción, eu teño a impresión de que se fala máis da traducción, de que se valora máis, de que é máis visible, o mellor é unha impresión falsa, o mellor ten máis que ver coa propia profesionalización do oficio, pero a mí me dá a impresión como de que de un tempo a esta parte se valora máis, se puxo en valor a partir do Ulises e a partir do premio, de todo o que se falou do premio e demais, e quería un pouco tamén vos, porque a LIC sempre era un pouco como eso, xogar en segunda división, non? E claro, tanto premio, bueno, pois ao final fai que teñamos que dicir, bueno, que ao final a LIC se está poñendo o galego e a literatura galega na xenda mediática do Estado español. Quería un pouco escoitar as vosas reflexións ao respecto, non? En concreto, o impacto que o premio puido ter digamos, na vosa propia obra, na recepción da vosa propia obra e tamén, digamos, no contexto no que traballades. Non sei como entendo. Fina. Vale. Porque o meu non ten esa luz verde que... Vale. Pois, a ver, a min foi tamén todo bastante seguido. Eu sempre dicía, tiven a fortuna para empezar de vivir aquela eclosión da literatura infantil e xuvenil galega dende o principio. Tiven a sorte de sentirme un chisquiño partícipe de todo iso, que non a primeira, nin moito menos, aunque sexa a primeira premio nacional, outras moitas. Antes, sempre digo, pasaron por esas silveiras para que a min non me rascasen tanto. Moitas outras. Por exemplo, María Xosé Queixán, por saírme agora un exemplo, pero hai outros moitos, ou Xoana Torres, ou outras moitas que tamén escribiron, e ademais dende a súa condición feminina, é dicir, dende a autenticidade. A min... digo que fora todo moi depresa, eu sempre dicía, eu hei facer como a Cabanillas, eu empezar a publicar a partir dos 40, que chegou a tempo, e así fixen, foi todo como moi rápido, viñeron o Merlín, o Barco de Vapor, o EDB, e ben o Nacional no mesmo ano. Entón, de feito, non me presentei a ningún premio máis, porque daquela sentía este ata como a culpable, de ir así como tan depresa, ou facíanche comentarios como que lévalos todos e tal, e a min influíame. Entón, que hoxe penso que é unha tontería, penso que é unha parvada, que non, señor, que non hai que poñerse así, que ao mellor cambiamos. Entón, nunca máis, xa digo, me presentei a ningún, pero tamén notaba que me abrira moito as portas. Por poñer un exemplo moi visible, o Misterio dos Fillos de Lúa xa se vendera, oxalá se lera, pero se vendera unha edición nese ano, que estaba ben, que as edicións non eran das tiradas de hoxe, que eran con un cero máis, non eran de 400, que eran de 4.000, entón
venderas unha edición, estaba ben, pero a raíz do Premio Nacional, en pouquiño tempo, pronto me deron aquela placa que daban os DSM por os 100.000 primeiros exemplares vendidos. E iso pasou rapidísimo. Logo seguiron as edicións, xa non de tiradas de 100.000, pero sí tiradas grandes, e os outros libros tamén colleron como máis pulo, houve máis curiosidade, porque un premio, como todas sabemos, non significa nada para a literatura. Un libro é o mesmo, a historia é a mesma, sexa premiada ou non, pero para a persoa que lle dan sí que significa, porque crea máis curiosidade nos lectores, crea máis expectativa de lectores, e iso pois foi o que nos pasou. De feito, chegábanme, por exemplo, orixinais para que eu os valorase de persoas de fora de Galicia. Eu sentíame pois sobrepasada en moitas ocasións, orixinais de literatura para adultos, para nenos, porque pensaban que de súpeto te converteras nunha sabia cuns poderes especiais e ti seguías sendo a mesma persoa, só que un chisquiño máis agobiada, e seguías aprendendo pouquiño a pouco. Entón, acórdome que cando me chamaron un ano despois para dar a conferencia das letras galegas na universidade, na Facultade de Ourense, o ano anterior, para que vos poñades na miña pel, o ano anterior a conferencia a impartira a Fernández del Riego, iso pódese comprobar. Entón, chego a Ourense, nerviosísima, preparei na 1000 veces, porque puxen a miña nai e meu pai de público para calcular o tempo e todo iso, esas cousas que co tempo pois vas aprendendo a que tampouco é para tanto. Entón, pero daquela foi así, púxenos, chego ali, eu pensei que era para o alumnado, que xa me parecía moito, porque era alumnado universitario, eu que non fora a universidade. Entón, chego ali e vexo os carteliños todos que poñían ilustrísimo, non sei que, excelentísimo, non sei canto, xa empecé dicíndolles, pois sinto moito, eu non sabía que viña a falar para tanto excelentísimo. Entón, bueno, empecé a falarlles do que levaba tan preparado. Ao final, creo que foi bonito. Despois chamábanme eles a min, dende sempre, cando me vían, hola, excelentísima. E, bueno, foi entrañable ao final. Simplemente falei pois das experiencias reais coa lingua e coa literatura, dende os comezos, dende aqueles tempos en que de nena nin soñaba, ao revés de outra xente. Eu nin soñaba con que un día podía estar aquí exercendo de escritora. Si soñaba con que podía ser mestre, mesmo xogaba as mestras, pero a ser escritora non. Parecíame unha especie de seres extraterrestres que, sobre todo, unha nena, nunca nos falaban de mulleres, sonábanos algo, Rosalía, pero algo nada máis. Esa muller que é a nosa poeta fundacional, e resulta que sonábanos algo, pero xa nada máis. Entón, nin se me ocurría pensar que algún día podería chegar a publicar algún libro. Ou sexa, que a cousa foi pouquiño a pouco, non vos extrañe que me asustase tanto cando foi do Premio Nacional. Logo, co tempo, vas relativizando todo, vas acordándote de Einstein. Efectivamente, todo é bastante máis relativo do que pensas dende fora. Eu, o Premio Nacional, pois vio, dáballe pois moitísima importancia, por suposto, sigo ya dando, pero de outra maneira. A importancia de que sorte que non leva, que lle abre portas, pero non que te faga a ti mellor escritor que outro que non lle deron, por exemplo. Non sei se queres que siga. Vamos a dar a palabra. Non sei, Ledicia, sí, un pouco por continuar co da Lix, que é unha visión distinta 20 anos despois, non? Pois hai moitas cousas en común, Malia. A distancia de anos hai moitas cousas en común. Eu
tamén escoitei varias veces esa frase de, bueno, con tantos premios que che deron, e tamén é certo que estiven sen presentarme a premios durante un tempo, non moito, 2 anos e medio ou algo así, pero tive unha conversa con Fina, que igual ela non se lembra, pero eu sí, onde precisamente me falou disto. E ela díxome, ti preséntate, non fagas caso, preséntate. E fixenlle caso. E menos mal que lle fixen caso. Pa que yo diría? Fixen ben, moi ben en facerlle caso. E é certo que a min o Premio Nacional me cambiou a vida a todos os niveis. Primeiro porque como un ano e pico atrás eu tomara a decisión de deixar o despacho onde traballaba como abogada para dedicarme en exclusiva á literatura. Entón é certo que o Premio Nacional foi unha gran axuda en 2 planos. Primeiro, porque me confirmou que aquilo que eu, bueno, foi unha especie de autovalidación persoal. Aquilo que eu estaba facendo, pois ia por bo camiño. E segundo, polo colchón económico que supón, debe de ser, se non me equivoco, digo así coa boca pequena, pero seguramente sexa así, o único premio que hai en España que non está suxeito a retención. Entón o premio é íntegro. E unha das primeirísimas chamadas telefónicas que recibín para cando me comunicaron que recibira o premio daqueles 2 señores cos que falara antes, foi unha xornalista que o primeiro que me preguntou foi vostede vai aceptar o Premio Nacional? E eu pensei, ai que maleducada. E como non sería parvas, pensei eu para min. E lle dixen, pois claro que vou aceptar. E pensei logo, por que me preguntaría iso? Claro, logo vas interiorizando. No medio desa voráxine é difícil captar todos os matices. Ségueme parecendo a día de hoxe que é unha pregunta que está completamente fora de lugar. Pero como que me puxo alerta para moitas cousas que virían despois. Eu tamén creo que hai libros extraordinarios que merecerían o Premio Nacional e non o levaron. Nese sentido, comparto a opinión que tivo Fina. Tamén é certo que a raíz do Premio Nacional empecé a publicar primeiro dentro do sistema literario español e catalán con certa naturalidade, xa é sistemático, case saco unha novela un libro en galego e logo saen castelán, non todos en catalán, pero gran parte deles. Logo cheguei a linguas europeas, de fora de Europa, linguas exóticas como coreano ou persa. E entón, iso fixo que eu me sentise moi contenta de ser unha escritora que non tivo que renunciar á súa propia lingua para chegar a outros sistemas literarios. E entón, sobre todo, poño o foco do Premio Nacional nesa cuestión que me axudou a reafirmarme como unha autora galega e que sempre pon a lingua de orixe, a miña lingua, por diante. De feito, cando me convidan a algún sitio, son a galega, o sea, son a escritora galega e todo o mundo pon o foco nesa cuestión de, pero ti escribes en galego, o sea, explícanos isto. E iso é bonito, para mí é moi bonito. E xa non sei por onde empezar. Era como repercutiu en min o Premio Nacional. Bueno, elas falaron da repercusión, digamos, tamén no privado, no? Que bonito, pero a repercusión do teu traballo, a facilidade da traducción como unha pata importante. Agora xa sei. Bueno, a min repercutiume nun principio nada, porque nese momento había crise, o sector cultural estaba afectadísimo e eu estuve un ano e medio sin traballar, con Premio Nacional incluído. Entón, en principio nada. Despois, sí, pero non tanto porque a xente lese Ulises, que non vou ter a maldade de preguntar aquí quen o leu. Sí que recibín da pouca xente que o leu moitos parabéns, eso alegrame moito sempre. Non me esquece aquí que hai 2 escritoras de Lis, o día que Xavier do Campo me dixo que o lera e me deu os parabéns. Emocionoume moitísimo. Pero, dito isto,
Tivo repercusión na visibilidade dos traductores? Eu penso que non. Eu penso que a visibilidade dos traductores é parte do esforzo que facemos, que se fai desde as asociacións de traductores por visibilizar o noso traballo e por participar nas mesas sobre a lei de propiedade intelectual e por dar o noso traballo a coñecer. Non creo que, sinceramente, que o Ulises influíse para nada. Ningún premio, non. Na visibilidade, non. Outra cousa que despois, pois, a mí me axude a ter aí detrás iso no currículo. Pero na visibilidade dos traductores creo que non. É curioso, por exemplo, que agora neste ano que se fixeron os 100 anos da publicación do Ulises, Galaxia sacou unha edición, e nesa edición nova, unha reimpresión, nesa reimpresión os nosos nomes saen na capa, que na primeira edición non saían. E iso é algo que se está dando cada vez máis, pero non ten nada que ver co Ulises nin cos premios nacionais. Vou saltar un pouco a orde que tiñamos prevista de temas, porque tamén, así de un xeito sutil, saiu, creo, un tema, unha cuestión que ten que ver co valor avaliativo do voso traballo que lle dades ou non o premio. Dicía, hasta que punto o premio, considerades efectivamente que é unha avaliación, ti creo que falabas nestes termos, Ledicia, do voso traballo, pero casi máis que isto interésame a cuestión da tensión, un premio a unha obra, a miña obra, ou un premio a literatura galega ou mesmo a lingua galega, non? Porque moitas veces a recepción é esta, non? Os titulares son estes. O galego, un novo suma un premio nacional de a literatura galega premiada tal. Como xestionades isto? Aquí pediría sinceridade, non? Como escritoras, como escritoras dunha obra concreta, premiada, que é unha obra na que vos puxestes o corazón, o voso saber e demais, e que é distinta ás outras obras que fixestes, ademais, non? Entón, como se resolve esta tensión? Como unha escritora galega, que ti poñas isto moi enriba da mesa, Ledicia, xestiona esta cuestión? Que parte do premio é miña, que parte do premio é da miña lingua, con que me quedo eu? Eu creo que aquí hai unha tensión interesante, non? Me gustaría